Federación Provincial de Confradías de Pescadores de Lugo puxo en marcha a campaña divulgativa Mar de Lugo para promocionar a gran calidade dos produtos pesqueiros da flota artesanal e do marisqueo das súas 6 confrarías. Grazas á axuda económica do GAC, é posible realizar este audiovisual no que recuperamos unha parte da nosa memoria histórica coas vivenzas e recordos das xentes do noso mar. Grazas a todos os que fixestes posible este proxecto. As Memorias do Mar de Celeiro. Celeiro e a pesca van da man dende que o mundo é mundo. O vínculo co mar forma parte dos celeirenses dende hai séculos. É parte da súa historia, das súas tradicións, das súas festas. E como non, da forma de ver o mundo que teñen os que aquí levan vivindo xeración tras xeración. Os primeiros indicios documentais da actividade pesqueira nesta vila datan do século XVI. Daquela, as rudimentarias labores no mar eran cumprimentadas en terra con outras actividades, como o cultivo da vide. En la pesca a bordo ya tenemos los primeros indicios documentales del año 1510 en el archivo de la Chancillería de Valladolid, en el cual se hace una sentencia del famoso pleito de las volantas. A mediados del siglo XVI aparecen las ordenanzas municipales en las que se regula los tipos de pescado y sus valoraciones. Y en el siglo XVII tenemos, en 1627 concretamente, un libro que es el libro de la Alcabala, en el que aparecen las embarcaciones, las tripulaciones, los tripulantes, los días de mar y las capturas que tienen. A principios do século XX, concretamente no ano 1923, fúndase o seu Pósito de Pescadores, coa finalidade de mellorar as condicións de vida dos seus asociados a través de moi diversas iniciativas, tanto a nivel social como laboral. O primeiro patrón maior foi chamabanlle Pañoletas de apodo, Bonifacio Cora. Hasta a data actual en total foron 18 os patróns maiores que foron ocupando sucesivamente o cargo. Quero insistir, porque penso que é moi importante, que a cofradía é o germen a través do cual sempre se moveu a pesca en celeiro, non? Desde los primitivos pósitos de pescadores que Saralegui, don Alfredo Saralegui, establece aquí en el año 1923 personalmente, viene aquí y establece el pósito de pescadores, ya inmediatamente aparece primeramente la caja de la mutualidad, aparece concretamente la casa de ventas, aparecen las escuelas de orientación marítima, el seguro marítimo, etc. Toda esta evolución hasta las viviendas de pescadores que aparecen en el año 1949. Sen pretender entrar en protagonismos, compre destacar a labor desenvolvida durante a permanencia de don Vicente Garadaille como patrón maior. Os seus anos de mandato foron claves para o porvir deste porto. Nos anos 60-70 Celeiro tiña unha importante flota, unha flota bonitera, bastante numerosa, toda de madeira, e tiñamos unha flota que normalmente vendía en portos foráneos, vendía todo polo Cantábrico noroeste, no País Vasco, en Cantabria e incluso en Algeciras, onde tamén iban á Volante e incluso ao Espada. Bien, a chegada de Gradilla ao Pósito, que, se mal non recordo, foi sobre o ano 74-75, foi fundamental. Por que foi fundamental? Porque este home
a través da cofradía, lógicamente sempre contando co apoio dos mariñeiros, que son os verdadeiros protagonistas. El non houbera feito nada se non contara co apoio dos mariñeiros. Consigueuse facer, mellorar as instalacións portuarias, o muelle, e consigueuse facer no muelle norte o que é a fábrica de xeo, unha nova lonxa, cámaras bitémpara, túnel de congelación, almacés para armadores e para compradores, oficinas, é dicir, un complexo industrial que foi o despegue actual do coxe con forma celeiro. Quere isto dicir que se melloraron esas instalacións, melloráronse tamén enormemente os muelles, e un feito clave no haber deste patrón maior tan significativo para a historia da pesca en celeiro foi a persona que conseguiu centralizar as vendas en propio porto. Eso foi fundamental para o despegue do porto de Celeiro, porque eses barcos aos que antes aludía, que estaban dispersos, que vendían por todo o Cantábrico e por aí, o que se fixo foi, xuntouse a todos os armadores, a toda a flota, e dixo, señores, a partir da hora vamos a tratar de vender no noso propio porto. E aí pódese dicir que é onde nace e onde despega o porto de Celeiro na etapa moderna. Actualmente, a confraría celeiresa está desvinculada da comercialización das capturas que se descargan en porto. Aínda así, segue mantendo un protagonismo fundamental na vida local, sobre todo cando se trata de temas relacionados co mar. Ahora a cofradía dedícase máis ben a social, formativo, problemas que teña a xente asociada á cofradía, problemas con calquer tema. Facemos tamén dos colegios, a visita dos colegios do interior, para que vexan como é un porto mariñeiro, como é Celeiro, o transcurso do día, as ventas, visita aos barcos, visita a cofradía, damos unhas comidas con produtos mariñeiros, danles unhas charlas de como se traballa, como non se traballa. Pois dicir que sigue sendo un ente que aglutina os intereses globais dos pescadores, agora fundamentalmente centrado en actividades administrativas. Sempre tuvo a misión da cofradía, polo que podemos ver de épocas anteriores e actuales, sempre foi preocuparse polo bienestar dos seus asociados. Hai feitos na historia da cofradía que eu recordo que son tamén relativamente recentes no tempo. Houbo, por exemplo, a Escola Elemental de Pesca, que se fundara nos anos 20, non sei se no 27, 29, creo recordar. Esa escola que ten continuidade hoxe en día co Centro de Formación Homologado Vicente Gradeille, que está en funcionamento na actualidade, que é un centro de formación náutico-pesqueira homologado. Outro feito importante tamén, que foi pioneiro a nivel nacional, foi a creación da Aula Tecnolóxica Mariña, o buque Santiago Apóstolo, que se fixo, ca idea de complementar a formación dos pescadores e de mellorar a I+D no sector pesqueiro, non? A Confraría de Pescadores de Celeiro consolida o seu prestixio nacional todos os anos, coa organización das xornadas técnicas, un foro de debate de primeiro nivel que trata aqueles asuntos de máximo interese para o sector. A edición das xornadas técnicas de difusión do sector pesqueiro, que este ano chegan á súa maioría de idade, cada 18 edición, é un foro dos máis importantes que se celebra a nivel nacional e internacional. Así mesmo, o Pósito tamén colabora na organización das festas patronais en outros eventos, como a promoción da merluza do pincho, especie estrela das capturas da súa flota. Un pobo como Celeiro, con tantos anos de mar ás súas costas, ten vivido moitos cambios. A evolución de medios, embarcacións e infraestruturas nos últimos 60 anos, xunto co bo facer e a experiencia dos seus homes e mulleres, fixo que este pobo se convertera no que é hoxe en día, un dos principais portos pesqueiros de Galicia, España e Europa. Así o testemuñan os que foron protagonistas daqueles cambios.
non había ningún tipo de instalación en celeiro, non había ningún muelle, os barcos, pois, o que facían era descargar as mareas aquí, eran os chamados os boteros. Viñan os asturianos, cando era do Bonito, había todo por aí, a playa que era corrida hasta a Rambla, pois todos eran botes por aí, cada armador tiña mellor 3 ou 4 botes, e tiña 4 ou 5 mariñeiros, e tiñamos que ir, os barcos fondeaban, e tiñamos que ir buscar o Bonito para a terra, botar o Bonito non había coches, había carros, botar nos carros o Bonito, e leválo para as fábricas, e depois levar a xente para a bordo, traela, levar víveres, todo era servido por botes. Hai un feito moi importante que foi a construción do primeiro muelle, que creo que foi no 31, o muelle vello, no ano 1931. Un muelle que estaba montado en coluras todo, e aquí era onde viñan os barcos descargar, quedaban varados, cando baixaba o mar quedaban varados, e aquí era o único muelle que había, descargábase aquí. Pero cando non collían, pois fondeaban fora e traíamos o peixe nos botes. Posteriormente, nos anos 40, foi xa cando se empezou a diseñar o Muelle Norte, o actual Muelle Norte, que se culminou nos anos 60, e despois tuvo sucesivas fases de prolongación, sempre coa cofradía polo medio como interlocutor das instalacións portuarias. Fomos modernizando os barcos mellores, antes chamaban para lavar os aparellos, ou que había que mexar roupa d'augas, hoxe en día no pincho non fai falta, xa andan todo baixo cubierta, e non o 100%, o 1000 por 1000, cambiou a pesca da hora. Cambiou total. Antes viña un chubasco e estabas deitado no catre e xa te mollabas. Agora os barcos é moi diferente, teñen moita comodidade. Había que levar a colchoneta xa de poma de maíz. Todos eran pulgas e pollos, que hoxe viven de maravilla, comparado a aquela. Bos camarotes, boas colchonetas, boa mesa, hoxe dá gusto. Pero daquela era unha pobreza. Ojalá que non volva eso. Pois era moi diferente, e deu moitas voltas, porque empezamos a pescar cando empecé eu iba ao Bonito nun barco que tiña 35 cabalos. É un barco cativo de todo, levábamos 2000 kilos de nevera. E transformouse moito. Home, nas mellorías no pescar. Pescar nos barcos como había antes, os barcos de agora pois melloraron moito. Antes os barcos eran abertos, agora son cerrados, hoxe son barcos como casas, onde tú tratas de aguantar todo o que podes a casa que tes flotante. Mellorou moito na pesca. Antes traballábase moito, íbamos ao Bocarte e aí non había tope, cargábanse os barcos os viveiros e a coberta e todo, e non se ganaba nada porque non valía. Hasta que nos puxo aí os vascos, pois puxeron un tope de 8.000 kilos e solamente a traballar na semana hasta o sábado, pero antes íbase o sábado e o domingo. A pesca cambiou, pero muchísimo, porque antes non estábamos encasillados como estamos agora, tú tens que ir á merluza, tú tens que ir ao que xe manden. Antes non, antes nesoutros escollíamos a pesquería. Por exemplo, o tempo da anchoa, ibas para as Vascongadas e botabas 3 meses, desde San José hasta 3 meses ou 4, hasta junio. E viñas e ibas para o Bonito. Acababas o Bonito ahora en outubro, cerca de noviembre, e íbamos para Canarias, o sea, para o Banco Sagrán. Entonces cambia moito o tema como estaba. Cando empecé eu no Ramoncito, que fóramos para Algeciras, cando viñamos cas volantas, fomos para o Bocarte e traballábamos toda a semana o Bocarte. E depois, o sábado e o domingo, ainda íbamos ás volantas, hasta que nos en Ondarroa chamaron ao patrón e dixeronlle que con eso así non podíamos vender ali, ou adaptarnos ou ao Bocarte ou adaptarnos á volanta. Foi cando deixamos de andar á volanta, era máis que ao Bocarte, porque senón era un arrebentadero totalmente.
Durante moitas décadas, unha parte importante da actividade pesqueira de Celeiro xirou en torno á súa industria conserveira. O asentamento a principios do século XX das primeiras fábricas de salgadura e posteriormente de factorías conserveiras converteuse nunha fonte de riqueza para o pobo e nun complemento para a economía das familias mariñeiras, xa que nelas traballaban fundamentalmente mulleres. La primera fábrica de conservas que cierra en lata aquí en Celeiro es la fábrica de Albo, que se instala, en fin, cerca del sitio donde está actualmente. Y después llegó un momento que hubo hasta 16 fábricas de conserva, primeramente muy rudimentarias, pero se fueron evolucionando desde aquellas fábricas de salazón rudimentarias hasta la muy perfeccionada industria conservera que hay actualmente. Creo que repercutió muchísimo, como dices, porque non solamente en as mulleres de Celeiro, vían as mulleres de Covas, de Vieiro, de Magazos, de moitos sitios, o sea que depois 14 ou 15 fábricas aquí, fabriquei, son os máis pequenos e outros, o ese de Celeiro, eu creo que era o vital naquele momento, porque mentres os homens iban para o mar, as mulleres estaban nas fábricas ganando o seu salario. A importancia desta industria queda tamén de manifesto no feito de que durante moitos anos o destino de case que todas as descargas realizadas neste porto tiñan como obxectivo abastecer as fábricas asentadas no pobo. E a actividade de cabotaxe tamén estaba vinculada co funcionamento das conserveiras. Aquí no pósito, aquí chamaban o roleiro, xa morreu o pobre, e rulaba o peixe, estaban os compradores, comprou Rivas, ou comprou Albo, ou comprou San Juan, ou comprou... E listo, a repartir nos carros polas fábricas e tira para diante. Aquí vendíase moito para a fábrica, casi todo bonito iba para a fábrica, completamente. Daqui hasta carretábanse con carros. Al principio aquí, vendíase aquí nesta lonja, e cogíase o carro e ibas a botalo para as fábricas, pero daquela había 10 ou 12 fábricas que compraban bonito, hasta de Burela traían o bonito para aquí, para as fábricas. Había moitas lanchas bonitarias pequeniñas, viñan ao día. Non había camións, había que carretar os carros. Depois empezaron as camionetas pequenas. Había que comprar e deixar bonito un día para outro con hielo por encima, non había esas cámaras, non había... Era unha vida, depois, de moito traballo. Había que traballar o día de Santiago, igual que era a festa aquí, pois había que traballar. O día de San Roque, había que aproveitar eses momentos. O día que se explotou a caldeira era o 18 de julio, que era imposible traballar eses días, pero había autorización para traballar porque son produtos perecederos. Entón o bonito había que meterse moito bonito, moito bonito. Claro, os barcos de Celeiro non andaban tamén que dos oficios, andaban ao bonito e ao bocarte. Do tempo do chicharro, que varábase aquí os barcos, descarga chicharro, as mulleres cas caixas á cabeza, carreta para os carros, a mi madre do carro. Cambiou isto, cambiou, o 1000 por 1. Aquí había un de fabricantes do noroeste de España, que é un local que temos aquí en frente á fábrica de Alonso, que era dos fabricantes exclusivamente de aquí. Eso estaba moi bonito, os fabricantes, esa era a forma de pedir o aceite, pedías o aceite en común, o sal, viñan os barcos de sal, os que eran de cabotaje daquela época, descargaban, igual botaban aquí o barco unha semana descargando sal, había grandes almacenes de sal, os camións de carbón, que pedíamos a Asturias. Sí, había un movimento de camións e de vida por fora moitísima, non? Pero como ocorre en todos os povos pesqueiros, o mar dá alegrías e tristuras, e esta paulatina evolución de embarcacións, infraestructuras e industria veuse salpicada tamén de sucesos tráxicos para Celeiro, dos que aínda moitas das súas xentes se lembran hoxe en día. A galerna depois de aí foi fastidiada, non? Que máis pola que morreu moita xente e depois que quedamos así medios cortados, que todos metidos no rancho, e dunha volta, catapumba, a volta que baixo para arriba, eran as 7 da tarde.
o 12 de julio, ás 7 da tarde, e víamos entrar a auga, víamos o claro para baixo, entrando a auga para arriba. Pero é como se enche unha botella de auga, botar para baixo, enche de auga, e arrea, e dá volta, co cu para arriba. E o barco é igual, antes de ir para baixo, deu volta outra vez. E o que podo salir, eu non sabía nadar. Salía un salvavidas, collino, púxeno, e fomos para baixo co barco, pero co salvavidas flotei outra vez para arriba. E depois había os que nos salvou, que salvou dous, chamaban colindres, tiraron un salvavidas redondo, xa me meteron para a bordo, e gracias a Dios, pois estou aquí. Pero foi moi penoso todo, vías aos compañeiros todos aí, boiados aí, ai, Dios mío, unha penuria, Dios mío, unha penuria. Eu vou que volver outra vez, por moito medo que se collera, vou que volver. Aquel momento foi duro, foi duro porque traíamos incluso, podese dicir, un cadáver de aquí, tíamos que pasar por riba del para poder ir dormir de noite, o sea, cando podías pasar para o rancho, non para a proa, porque eran lanchas pequenas de madeira, é moi distinto. Pero, bueno, esas secuelas vanse borrando, e os que somos do mar é como que subo un andamio, sube a calquer lado. A mí, como Aixa Galerna, tocaronme despois moitas máis, pero eran barcos destes, entón xa non había medo. Moitas máis, e ao mellor peores, pero non había medo porque había os barcos, había seguridade, e non pasaba nada. Pero daquela, pois, non había nada, e ainda non sei como non ten pasado máis. En marzo do ano 1994, os armadores deste porto puxeron en marcha unha experiencia innovadora na pesca europea, a constitución dunha sociedade anónima co obxectivo de aplicar criterios empresariais á xestión do seu porto e tomando como punto de partida a propia Confraría de Pescadores. Empezamos aquí, depois foi cando veu a lei das cofradías, entón decidimos un pouco por separar un pouco o que era fiscal de todo, pois non cuadraba na cofradía o tema fiscal, porque era ámbito que non era ámbito de lucro a cofradía, entón decidimos, veu a lei que puidéramos acollernos a unha sociedade anónima. Entón xuntámonos todos os armadores e decidimos facer a nova lonja. Recorrimos todo o norte hasta Borlón, arriba en Francia. Villamos recorrendo todas as lonjas que estaban recién feitas tamén, xa empezaba a Unión Europea a funcionar nese sistema. Entón decidimos, a que máis se nos aproximaba era a da Rochela. Entón chegamos aquí, mandáronos, a Xunta mandounos un colaborador con nosotros, empezamos a facer as gestións e foi onde naceu a lonja de Celeiro. No ano 94, pois, prodúcese un feito, pois, bueno, que a cofradía deixa de vender e pasa a ser gestionada a sección de vendeduría pola Sociedade de Armadores Porto de Celeiro S.A. e dende entón está sendo gestionada. E pásase tamén de forma conjunta unha forma de cogestión entre Porto de Celeiro, que significaría a iniciativa privada, os armadores, e a cofradía, a iniciativa semipública, que representa armadores e mariñeiros, pois desde entonces, desde o ano 94, de forma conjunta, o que estamos a facer é a liderar e a traballar de algún xeito polo pobo de Celeiro, non? Esta experiencia innovadora na pesca europea transformouse nestes 20 anos nun sólido proxecto empresarial a partir dun concepto integral de actividade pesqueira e dunha estrategia de diferenciación a través da calidade, o que garante o relevo xeracional no oficio da pesca e lle augura un futuro prometedor a este porto. A pesca xa sabes que é moi, o sea, depende como sella, non? Pero tuvo momentos de haber 100 toneladas diarias de merluza para salir daqui da lonja, O sea, pois aí depende, agora que as cotas xa hai menos, porque agora restringiron as cotas, entón hai menos, pero chegou a haber 100 toneladas diarias salida de Porto de Celeiro para Madrid,
Bueno, aquí en Celeiro, hoxe en día, gracias a Deus, está sendo un porto de moita xente nova que veo de atrás, porque os nosos padres eran armadores, é unha xente generacional, non? Que ven vindo desde atrás cos de antes. Entonces, Celeiro prosperou moito en eso, en que a xente nova involucrouse no que é pesca. Non como en outros portos que foi indo a menos, foronse retirando os vellos, foise desfacendo a xente dos barcos que tiña. Aquí foi todo o contrario. Este porto e os seus pescadores teñen demostrado ao longo do tempo o moito que costa facerse cun nome entre as xentes do mar. A súa valía, froito de sucesivas xeracións, garante a súa continuidade, porque os celeireses saben de sobra o que é capear temporais e sempre estarán dispostos a encarar con enteireza o que lles depare o futuro. Os velliños de Celeiro, cando van pro porto, vanche murmurar. Falan de Xan e de Pedro, tamén do perico e do que ven atrás. Na mentras eles parolan, os barcos saen pro mar. Na mentras eles parolan, os barcos saen pro mar. Miro eu, mira ti, mira el, mira xa. Hai quen di que hoxe non poden pescar. Miro eu, mira ti, mira el, mira xa. Hai quen di que hai un forte temporal. As gaivotas pola praia andan asexando algo para xantar. Véñense chegando a porto, posto que no mar non poden parar. E os vellos ollan pro ceo, e o nordeste ven a máis. E os vellos ollan pro ceo, e o nordeste ven a máis. Miro eu, mira ti, mira el, mira xa. Como se moven as nubes o compás. Miro eu, mira ti, mira el, mira xa. Como ruxen as ondiñas do mar. Dempois vanse pra taberna, beber uns viños, voltas comenzar. Uns xogan a baralla, os que están ollando veña murmurar. Entre risas e parolas, lembranse da mocedade. Entre risas e parolas, lembranse da mocedade. Miro eu, mira ti, mira el, mira xa. Os barquiños xa están listos para largar.